Rianxo, pájaro pinto, a ganancia do peixe xa se vai indo. De tontería, ¿no? De eso del abuelo decir, siempre fue así, siempre el trabajo le hai que dar valor. Y él decía, o traballo hai que dar valor, e teñen que saber o que costa ganar as cousas e tal. Entonces daba igual, barría unha oficina, fregaba atrás, tal. Venía 2 horas, venía... Pero no, pero aquí pude empezar a vir con 18 anos, 17, 18. Tampouco tiña un plan de futuro definido nin pensado, pero jamás se me pasou pola cabeza que iba a acabar traballando aquí na fábrica de meu abuelo. No ano 1989, Manuel Vicente Mosquera, daqui en adiante meu avó, adquireu esta empresa, propiedade de hijos de J. González. Embárcase por primeira vez nun sector totalmente desconocido para él. A relación que tiña nese momento ca industria da conserva era de comprador de marisco ao por maior en lonxes para suministrar as empresas de transformación de conserva, entre elas a de hijos de J. González. Ao principio, ao comezo da andaina del aquí na empresa, houbo moitos tropezos, a falta de experiencia no sector, unhas instalacións vellas e obsoletas que lle obrigan no ano 98 a unha rehabilitación completa das instalacións que somos as que temos actualmente, e a compra de nova maquinaria. En ese momento supuxo un sacrificio moi grande económicamente na familia. A traxectoria da empresa desde os seus inicios sempre foi de evolución ascendente. Isto foi debido á plantilla de persoal cualificada que contábamos nese momento con ela, ao cuidado da produción artesanal do produto que seguimos conservando a día de hoxe, e a compra de materias primas de primeira calidade donde meu abuelo xa traía experiencia. Meu avó foi unha persona de pouca escola, pero si podo asegurar e dicir que un dos homes máis loitadores e máis traballadores que coñecí na miña vida. Traballou en corpo e alma para esta empresa. A veces digo que meu avó foi un xefe atípico, porque poucas veces o vin vestido con traxe e gravata, poucas horas de descanso tivo durante toda a súa vida. De feito, traballou hasta o último momento que pudo. O que se utilizou foron moitas roupas de auga e moitas fundas de traballo, moitas. A fábrica nace no ano 89, eu nací no ano 90. É unha empresa pequena e familiar. Nacín e criei-me entre latas de xouvas, entre compras de marisco na lonxa, entre bons días de traballo, entre malos días, entre preocupacións e alegrías. Todos sabemos que, cando se trata dunha empresa familiar, o traballo lévase á casa. Na miña adolescencia, con afán de ganar uns euros, traballaba todos os veráns na fábrica de meu abuelo. Comecei a traballar na planta de fabricación, abaixo, realicei todos os traballos que fan as operarias, por suposto ao principio sin experiencia ningunha. Moitas das que foron as miñas compañeiras que siguen traballando aquí, todavía me siguen chamando Sariña, a neta do xefe. É verdade que sempre me trataron como unha máis. Durante este tempo que levo aquí na fábrica xa xubilei a parte delas, outras tantas están a piques de facelo e outras tantas están... e todavía lle queda un longo camiño ao noso carón. Pois no ano 2014, ao rematar a miña formación, realizo as prácticas
de formación na empresa de meu avó. Xa en aquel momento el pensaba nunha sucesión da administración da empresa hacia os netos. No ano 2013 enterámonos de que meu abuelo sufre unha enfermidade de gravidade. Sí, foi moi duro. No ano 2013 meu abuelo enterámonos de que ten unha enfermidade de gravidade que non vai a vivir moitos anos. En ese momento el decide que alguén da casa que comece a levar a xestión do personal de administración. Quería que alguén da casa levara esa parte da fábrica. Da mesma forma fixo o mismo na planta de fabricación, deixando a Pablo de responsable. Pablo, meu primo, a miña outra mitad, somos equipo daqui da empresa. Pasou moitísimos anos a carón de meu abuelo, adquirindo desa forma os seus coñecementos e a súa experiencia. De feito, este ano cumple 20 anos aquí na empresa. No ano 2015, en abril, ingresan a meu abuelo de gravidade no hospital. Recordo perfectamente unha chamada, unha mañán, estando aquí traballando, de meu pai chamábame e decíame que tiña que subir con urxencia ao hospital. Nese momento pásame o peor pola cabeza, o peor. Recollo todo e marcho. Chegado ao hospital, entrei na habitación na que estaba meu avó. Todo continuaba como o día anterior, meu abuelo non empeorara, eu tampouco sabía por que estaba ali. Ao ratiño de estar ali, apareceu unha señora traxeada pola porta cun maletín que se dirixía hacia nós. Era unha notaria. Comezou a falar co meu abuelo, mantuveron unha conversación entre os dous. Creo que recordo con puntos e comas o que se falou en aquela habitación do hospital. Firmei un papel, non sabía o que estaba firmando. Naquela habitación encontrábamos meu abuelo, miña abuela, meu pai, a notaria e máis eu. Tuve unha mezcla de sentimentos enorme nese momento. Por unha parte estaba a confianza de meu abuelo depositada en min, unha rapaza de 24 anos que acababa de empezar. E por outra banda estaba os últimos días de meu abuelo. Meu abuelo morre o 29 de abril de 2015 e miña abuela 2 anos despois. Enfrentarse nese momento á fábrica foi terrible. Despois de que pasa todo eso, enfrentarse a isto, porque era despois da súa familia, isto era o todo para él. Pero bueno, a día de hoxe levo 7 anos na dirección da empresa, con moitos altos e con moitos baixos. Seguramente, nas partes máis baixas que tuven ou nos peores momentos, sempre recordei aquela habitación daquele hospital e o único consello que me dou meu abuelo aquel día. Solo me dixo, a frase foi a seguinte, díxome: vai vos ir ben. O único secreto para o éxito de calquera empresa é ser humilde, moi traballador e portarse ben ca xente. Con esas palabras de meu abuelo,
co apoio de toda a familia, que a miña outra mitad, que se chama Pablo, conseguimos chegar ca empresa hasta o día de hoxe. Centro-me moito na parte do personal e na parte de calidade. A parte da miña formación académica, ano tras ano fume formando en materias específicas do traballo, do día a día. A parte de calidade, estou moi respaldada por Anfaco, que traballamos con laboratorios externos, pero en general abarco todo. Quero dicir, si é verdad que me centro na parte de calidade, na parte de persoal, pero a empresa é pequena, somos poucos traballadores, e ao fin e ao cabo levas unha visión conxunta de todo. De vistas ao futuro, nós temos concentrada a venta dos nosos produtos en varias comunidades da península. A corto plazo queremos intentar tocar a granitos nas comunidades que todavía non temos o noso produto. E a largo plazo, pois, estudiamos a maneira de poder exportar o noso produto. É certo que para iso temos que facer unha ampliación da produción, porque a día de hoxe producimos a demanda dos clientes actuales que temos e non temos poder para facer exportación a outros sitios. En relación á imaxe da empresa, fómola cambiando e renovando pouquiño a pouco, seguimos traballando en eso sempre sin perder a política inicial da empresa, que é manter ese produto artesanal con esa calidade. La Vieira era a marca de don Ricardo, que era o dono de Hijos de J. González. Comprouse a empresa ca marca. Durante estes anos, no ano 2016, algo novo, algunha novedade, e dentro desa novedade que de alguna forma pudera honrar ao abuelo de alguna forma. E dai nace a marca Pájaro Pinto. Pájaro Pinto é unha canción popular de Rianxo. Rianxo é un pobo mariñeiro que é o pobo onde naceu meu avó, e daquel sempre decía que era mitade Rianxo e mitade Vilanova de Arousa, que era dos dous lados. Ocorreuse honralo desta forma porque meu avó foi sempre unha persona moi familiar, unha persona con moito xenio, pero con moito corazón, moi familiar, moi amigo dos seus amigos, e si unha das paixóns que tiña era no seu tempo libre cantar. A día de hoxe, despois de pasar ese tempo, podo decir que me gusta moito o meu traballo, que incluso creo que é o traballo da miña vida, e que me levanto, creo que iso é o éxito de todos os traballos, que sempre me levanto contenta, veño contenta para traballar. Apórtame moito o traballo, quixen seguir mantendo o que sempre creo aquí meu abuelo, que foi unha familia. Coñezo a todas as traballadoras que están abaixo, non somos moitas, pero coñezoas, con nombre, apellidos, e aquí non hai operarias, aquí hai Carmen, aquí hai Rosana, aquí hai María, aquí hai Lolis, non hai, somos unha familia. O que quixen conservar, porque outro dos consellos que me dou meu abuelo e que creo que é moi acertado, non só aquí, sino en todos os traballos do mundo, é que canto mellor estea o personal, canto máis contentas estean, mellor nos vai a ir a todos. Entón, foi outra das cousas que levei a cabo desde o momento número 1, conservar a familia que había creado o abuelo aquí.